Un ano máis facemos o concerto de panxoliñas ou de villancicos entre a coral do Liceo de Noia e máis o grupo de acordeóns de Sigüeiro e de Noia. Estamos para comenzar un festival de panxoliñas de Nadal. O festival estará feito por a coral en primeiro lugar e estaremos acompañados por un grupo de acordeóns de Sigüeiro e máis de Noia. Actuaremos a partir das 8, faceremos nós máis ou menos 8:30, 8:20, 8:30 e despois desa hora pois entrarán os acordeóns que tamén facerán outra media hora ou 3 cuartos. E isto é o que hai para hoxe. O repertorio que imos cantar son todos panxoliñas de Nadal que non hai outra ocasión de botalas durante o ano, e o resto do ano non se cantan. E entonces facemos unha primeira peza que é como introdución que se chama Cheguémonos ao portal, que ven sendo o conocido Adeste Fideles. Despois facemos un villancico de corte inglés ou anglosaxón ou americano que se chama En la más fría noche. Facemos despois un tema galego que se chama Foliada de Nadal e a continuación unha canción que sempre, desde o principio da coral, sempre se botou aquí, chamase Odie Christus Natus, hoxe naceu Cristo. Ten a letra en latín e finalmente facemos outro villancico en galego que se chama Dúrmete Meniño. Faceremos como despedida unha especie de Feliz Navidad, eso que cantaba José Feliciano, e así nos despedimos. A idea dos acordeóns é que xa o ano pasado estiveron aquí, é un profesor de acordeón que ten unha escola de acordeóns en Sigüeiro e ten derivadas en outras localidades de por aquí. Entonces unha delas é Noia. Entonces, aproveitando que aquí fan o Festival de Villancicos, tamén eles veñen expoñer a súa arte por aquí.